De Bóveda é unha figura que está totalmente de actualidade neste momento porque el foi un gran defensor da fiscalidade progresiva, que pagasen máis os que máis tiñan, que é unha consigna que hoxe temos, estamos escoitando cada día. Ademais, el defendía nese proxecto que elaborou do Estatuto de Autonomía que os beneficios da banca revertisen sempre no seu contorno social, cousa que hoxe non ocurre aínda. E ademais, pois é unha figura que destacou, e así o deixou escrito antes de que o fusilasen, por un profundo amor pola súa terra, pola terra, decía el, que o veu nacer. Ademais, Bóveda é un pacifista tremendo, denunciou sempre as inxusticias sociais e precisamente a súa morte foi unha grandísima inxusticia. Eu tratei de reflexar na banda deseñada a través dunhos dibuxos basados na realidade, a expresividade dun momento histórico para Galicia, e nada máis. Penso que é un aporte á historia da nosa terra, que espero que guste, sin máis.